Como sabedes, o pasado sábado, día 2, a coordinadora estatal do Modepen convocou unha xornada de loita na defensa das pensións públicas. Nós formamos parte desa coordinadora, o mellor vos preguntades por que non participamos, por que non convocamos ese día. Non convocamos porque nós convocamos sempre o primeiro luns de cada mes, nos parecían dúas convocatorias moi seguidas. Para evitar eso, decidimos manter esta convocatoria e ir a apoyar a Pontevedra os compañeiros que estaban ali na concentración. Unha vez aclarado isto, vamos comezar o acto, vamos dar paso á lectura do manifesto que se leu tamén nestas convocatorias e van ler os compañeiros Begoña Lijo e César Romero van ler este manifesto. Ola, boas tardes a todos. As cousas siguen igual, son uns pequenos avances. As nosas movilizacións cambiaron un goberno, moveron cadeiras, sacaron diñeiro de donde nos contaban que non había. Fixeron aparecer formas un pouco máis agradables na política, pero no fondo todo segue igual. A parte dos pequenos avances, conseguimos o pasado ano e este, en torno ao índice de precios ao consumo, hai pouco que contar. Aínda por riba, o señor presidente do goberno, que empezou facendo declaracións moi prometedoras aos medios, descolgas el 28 de decembro cunha sonora inocentada aos case 9 millóns de pensionistas en forma de real decreto. Imos, como Rajoy no ano 2012, coa conxelación de efectos retroactivos. O goberno apraza 6 meses máis a decisión definitiva da revalorización das pensións, de acordo co índice de precios ao consumo, máis coñecido polas súas siglas IPC ou costo da vida. E parece ser que xa está prevista a negociación cos chamados axentes sociais. Para que esa subida non sexa de acordo co IPC, se non tendo en conta varios factores: o crecemento económico, os ingresos e gastos da seguridade social e o crecemento dos salarios. Dito de outro xeito, se non o remediamos na rúa, podemos nos esquecer da revalorización por lei da pensión do IPC real. O máis probable será que as pensións empecen a perder poder adquisitivo a partir do ano próximo e mesmo voltar a insultante subida do 0,25 do goberno do PP e a aplicar o factor de empobrecemento, mal chamado de sustentabilidade, pole que se baixan as pensións por vivir máis tempo. A outra inocentada deste decreto, a pensión mínima para persoas menores de 60 anos por incapacidade permanente total foi modificada para non estar vinculadas ao salario mínimo, que subiu un 22%, dependendo só do arbitrario do goberno e dos seus orzamentos. Gracias á presión constante na rúa, grupos políticos do Congreso conseguiron tirar esta primeira decisión e agora, ao validarse o decreto lei, estas pensións subirán un 22% en 2019. Pero só hai garantía para este ano. E para rematar a inocentada, esquécese da promesa de equiparar o sistema especial de empregadas de fogar ao réxime xeral da Seguridade Social. Un compromiso que foi torpedeado de forma continuada polo PP desde 2012. Porque o pasado decembro finalizaba o período transitorio establecido para debatir a equiparación
e agora o goberno do PSOE permita a emenda do PP, que a demora chegue hasta 2024. Se as mulleres desexamos avanzar na equiparación dos dereitos laborais e de seguridade social e proceder á ratificación do convenio 189 da Organización Internacional do Traballo sobre o traballo decente para traballadoras e traballadores domésticos. Demandamos a derogación nos orzamentos xerais do Estado da moratoria do PP. Imos quedar quietos, pois non, don Pedro Sánchez. Saiba vostede que, se non lle dixo ninguén, que España estivo crecendo os últimos 10 anos de crise ficticia entre un 2,5 e un 3% do Producto Interior Bruto, ou seja, a riqueza de todo o país, o que equivale a un incremento de 35.000 millóns de euros por ano. Saiba que España gasta en pensións un 11% do Producto Interior Bruto, mentras Francia gasta un 13,5% e Italia un 14%. Saiba que temos unha diferencia de menos por ingresos fiscais coa media da Unión Europea do 6% do Producto Interior Bruto, que equivale uns 80.000 millóns de euros menos de recaudación. Saiba que o gasto social en España está 7% por baixo da media da Unión Europea. Saiba tamén que a evasión fiscal española leva acumulados en paraísos fiscais a frioleira de 457.000 millóns de euros e a fraude fiscal rolda uns 90.000 millóns recoñecido polo propio goberno. Iso por non mencionar a amnistía fiscal, as axudas á banca, as autoestradas, as eléctricas ou o castor, ou por non falar da enxeñería financiera de bancos, empresas do IBEX 35 para eludir impostos, ou a corrupción que campou e campa ao longo e ancho do país. Saiba, señor presidente, que non abandonaremos a rúa, mentras non nos ofrezcan solucións. A primeira das cales ha de ser que a pensión mínima suba na mesma proporción que o salario mínimo interprofesional. Pedímoslle valentía para realizar políticas sociais de verdade, non declaracións baleiras de contido aos medios de comunicación. Atrévase a elevar a pensión mínima o 22% que subiron o salario mínimo. Que as dúas cousas, pensión mínima e salario mínimo, vayan xuntas. Realmente quere vostede avanzar na boa dirección? Habemos de chegar aos 1.084 euros de mínimo vital que fixa a Carta Social Europea para pensións mínimas e non contributivas e para o salario mínimo interprofesional. Por último, saiba, señor presidente, que esta coordinadora non abandonará a rúa ata que se nos admita como interlocutores sociais e podamos negociar unha reforma do sistema público de pensións para o futuro. Un debate aberto a toda a sociedade, porque demostramos que só as movilizacións producen avances sociais. Seguiremos. Insistir, persistir, resistir, nunca desistir. Goberne quen goberne, as pensións deféndense. Continuamos agora coa intervención do compañeiro Alejandro, que vai contarnos algo dunha pregunta que nos podemos facer moi a menudo, porque nos, na televisión, nos periódicos, o argumento que dan sempre é que non hai cartos para as pensións. Entón, onde están eses cartos? Boa noite, compañeiras e compañeiros. Primeiro, disculpade que vou falar en castelán, eu son galego da quinta provincia e me expreso con máis libertad. Estamos escuchando permanentemente el discurso de los mal llamados políticos y de los técnicos que adoptan de que no hay dinero, no se puede sostener el sistema público de pensiones, la pirámide que se invierte, toda una serie de cuentos. Yo voy a tratar
de no llenarlos de datos. Y me voy a arrancar con una expresión que en galego dice mella no edin que chove. Bien, permanentemente se acusa de que cada día hacen falta más trabajadores para pagar a los jubilados, porque son más, pero hay menos, cuando vivimos en una situación que se crea el paro. ¿Y qué gran solución imaginan? Reducirles a las empresas su aporte a la seguridad social para que así buenamente creen empleo. Lo que se ha logrado es que echen a un veterano y que contraten dos o tres becarios o parecidos formación y se ahorren la seguridad social a los beneficios. En un momento que enfrentamos una nueva revolución industrial, que cada vez hacen falta menos trabajadores, otra idea genial, alargar la edad de jubilación. 2 añitos más por ahora. ¿Qué significa? Que los viejos trabajemos hasta que nos caigamos y los jóvenes sigan esperando y deseando que nos muramos para poder tener un puesto de trabajo de esos pocos que hay. Incluso voy a recordar una humorada de Rajoy poco tiempo antes de que se le acabe el rollo y no se convirtió en legislación, que plante... y seguramente una parida de alguien de la FAES o de la COE, que era reconocer a los pensionistas el derecho a trabajar para complementar la pensión. Quiere decir explotarnos a gusto y mientras mandarnos a competir con jóvenes y parados de larga duración por un puesto de trabajo. Con su permiso voy a leer una cosita muy breve, porque es el titular de una nota de prensa en esta semana de el diario.es, y dice: los recortes en sanidad disparan la facturación de las 5 multinacionales. Cachondo, qué casualidad. Destruimos la sanidad pública y factura la privada. Destruimos la educación pública y factura la privada. Destruimos el sistema público de pensiones y que venda la banca. Es exactamente el mismo juego de subasta de lo público en beneficio de familia y amiguetes. Creo que no estoy descubriendo nada nuevo a nadie que esté aquí. Simplemente estamos buscando la forma de dejar claro que no nos comemos sus caramelos envenenados. Han chocado con un colectivo. Han chocado aquí con un colectivo que tiene 2 características diferenciales. Tenemos tiempo y tenemos experiencia. Hemos vivido películas parecidas. Hace 50 años, la mayoría de los aquí reunidos formábamos parte de esa generación de jóvenes que despertó al mundo, que el cambio fue traicionado, etcétera, etcétera. Y para mí no es ningún problema tener que estar 50 años después en la calle, al contrario, es una segunda oportunidad de que esta sociedad no sea un rebaño, que estemos aquí, y gracias a los que vienen, los que no vienen se lo pierden. Muchas gracias, buenas noches. Xa para ir rematando, vai falar o compañeiro Guillermo. Como vedes, non indiquei o currículo de ninguna persoa das que falaron. Non o fixen porque en Modepén estamos
estáse pola convención e non polos méritos. Por iso invito vos a que participedes neste colectivo cada un e cada unha na medida das súas posibilidades. Todas e todos seredes benvidos. Compañeiros e compañeiras, a nosa presencia nas rúas foron determinante para que as cousas comenzaran a cambiar. Primeiro, coas nosas movilizacións fomos capaces de sobrepasar aquel miserable 0,25% e outro tanto fixemos co IPC. Cando os gobernantes de turno dicían que non podía ser, fixemos que fose posible tamén coas movilizacións. Paramos a descapitalización pola que a xestión política estaba levando ao desmantelamento o sistema público de pensións. Desmantelamento que xa comenzara no ano 1985, non me equivoco, no 1985, con calculada intención privatizadora, exixindo cada vez máis anos cotizados e máis idade para xubilarse. Pero tanto fixeron, outro tanto fixeron tamén no 1995, co Pacto de Toledo, igual que repetiron no 2011, e seguiron no 2013 xa en plan arraso, impondo outras nefastas condicións como aquel enxendro chamado factor de solidaridade, factor de sostenibilidade, que non tiña outra intención que levar as pensións públicas a unha mera condición de beneficencia social. O seu método de debilitamento do sistema público é rabiosamente perverso, fano paso a paso, tratando de non crear alarma social, pero fano. En canto abandonamos as movilizacións, os do poder económico e os seus servidores políticos volven á carga. Por iso, a nosa presencia nas rúas ten que servir tamén para alarmalos a eles, e sirve. Terceiro, as nosas movilizacións valeron tamén para destapar a trampa das pensións privadas. Como algo propio de calificar de atentado social contra o sistema público. Vexamos dous exemplos ilustrativos á hora de suscribir un plan privado. Por exemplo, pagando 100 euros por mes a un 2% de interés durante 27 anos, a pensión resultante sería desa enorme cantidad que supoñen 170 euros con 7 céntimos, así de claro. Pagando 100 euros cada mes durante 27 anos, pensión 170 euros. Isto é unha das grandes ventaxes, perdonarme a ironía, non? Das pensións privadas. Outra modalidade, entre outras varias que teñen e cada cala peor, outra modalidade sería aportando 500 euros a un 2% de interés durante 27 anos, a pensión chegaría a 853,7 céntimos de euro, inda un pouco menos co salario mínimo interprofesional. Isto é unha trampa, unha gran trampa. Cuestión moi semellante a que veñen aplicando sobre a privatización da sanidade. Cada vez menos profesionales na pública e máis pacientes derivados á privada. Negocio redondo para o privado e precariedade para os servicios públicos, que son os que máis precisan as familias traballadoras.
Cada vez que se privatiza un servicio público, é un golpe máis contra os intereses do mundo do traballo. Supón máis cartos para os que teñen moito e máis precariedade para os que teñen menos. A presencia das xubiladas e xubilados nas rúas constituíron unha alerta para unha sociedade que vive un profundo desconfío. Fixemos ver aos gobernantes de turno e ao propio poder económico que as xubiladas e os xubilados temos a coraxe e a capacidade de resposta suficiente. Para plantarlle cara á inxustiza que supón a desenfrenada acumulación de riqueza a mans chías nos poucos sobre a pobreza de moitos, mostramos ao conxunto da sociedade que para mellorar as condicións de vida corresponde potenciar a mobilización social organizada e perseverante. Tanto que se o común dos pensionistas non chegáramos a mobilizarnos, seguramente a estas alturas estaríamos en o 50% das pagas extras, que por aí querían ir as cousas. E máis precarias irían hoxe as nosas pensións e máis amenazadas estarían as do futuro. Tendo moi presente que os pensionistas nin hoxe, nin nunca teremos garantizado ningún dereito por moito que os contemplen as leis ordinarias ou recolla a propia Constitución. Iso xa o tiñamos e dun día para outro liquidárono. Só a nosa disposición mobilizadora será a garantía capaz de manter a defensa dos nosos dereitos con resolutiva eficacia. Esa é unha lección histórica que non debemos esquecer nunca. Cada vez que non o tivemos en conta, pagámoslo caro, moi caro, como nos está a pasar. Temos que seguir facéndonos presente nas rúas, tal como se o centro de traballo indiferido se tratara, porque aí, na rúa, é donde hoxe nos xogamos o noso medio de vida, como antes de xubilarnos facíamolo indo á fábrica, á oficina ou ao taller. Hoxe, o noso centro de traballo é a rúa. Temos que facernos presentes para reclamar un medio de vida como todo ser humano merece. Podémoslo exigir con toda convicción, porque en España e no mundo sobra riqueza para que ninguén pase fame, para que ninguén teña que vivir coa angustia dos desahucios, para que todos os nenos e nenas teñan escola e dispoñan da máis completa alimentación necesaria. Tamén para que todos poidamos vivir máis en paz entre nós mesmos e co mundo. Non temos que ter medo a ser moitos ou poucos en cada concentración ou manifestación, porque por pequena que sexa unha ou outra, sempre resultará un lume que denuncia e alerta a toda a sociedade sobre as injusticias que dentro do poder económico e gran parte do político veñen infringindo sobre a clase traballadora. Importa ter moi presente que toda a nosa organización e acción reivindicativa veuse facendo en forma de movimento social, plural e horizontal, sin sectarismos nin burócratas, nin subvencións. Todo se fixo e se está a facer con máis pleno sentido de equipo, de militancia solidaria que non busca máis co ben social colectivo, sen batallas por ningún cargo. Remato, compañeros e compañeiras. Hai que seguir pelexando por conquirir unha mellor vida para todos, que tamén é a mellor maneira de mellorar a vida de cada un de nós. Para o mundo do traballo, solo
valen as solucións colectivas, un feito que a propia historia ven refrendando día tras día e ano tras ano. O futuro que nos temos e o dos nosos fillos só vai depender do que hoxe ou mañán uns e outros estemos dispostos a facer. E así seguir, compañeros e compañeiras, hoxe, mañán e sempre, para gañar o futuro. Día 4 de marzo volveremos a vernos aquí outra vez a esta mesma hora, o día 4, que é o primeiro lunes de marzo, pero o día 10, este domingo, en Santiago de Compostela hai unha gran manifestación pola sanidade pública. Esperemos que vaya o maior número posible, porque sabemos o problema que teñen, ou que temos, que o problema é de todos nós. Por lo tanto, esperemos que o día 10, domingo, ás 12 da mañán, en Santiago todos. Goberne quen goberne, Xunta de Galicia.